O Plan Revitaliza foi elixido nos anos 2017 e 2018 como exemplo de compostaxe local dentro da Unión Europea. E hoxe, unha vez máis, este modelo de tratamento de residuos volve a converterse nunha referencia internacional. O é grazas a esta publicación, un monográfico da Axencia Europea Zero Waste Europe que pretende servir de soporte ás autoridades da Unión Europea para buscar exemplos de boas prácticas que cumpran cos obxectivos ecolóxicos establecidos. Iniciativas como esas, aparte de ser muy beneficiosas, pues, para Pontevedra, pues proporcionan la posibilidad de visualizar que con medidas como estas es como es posible cumplir estos objetivos de reciclaje europeos. Y no solo aquí, sino nosotros lo que hacemos es trabajar con la Comisión Europea para que ejemplos como estos en otras partes de Europa pues pueden decir: "Mira, pues en Pontevedra lo están haciendo aquí, ¿por qué no en Hungría, en Francia, en otros sitios que tengan unas condiciones similares aquí en cuanto a densidad de población, en cuanto a orografía, etcétera, pueda ser una solución que les permita, pues, implementar sistemas similares?" O responsable de Políticas de Residuos de Zero Waste Europe visitou hai uns meses a nosa provincia para coñecer máis de cerca o funcionamento do Plan Revitaliza. O informe que elaborou nesa viaxe foi a base desta publicación, un monográfico que será publicado en toda a Unión Europea e que indicará o camiño a seguir na xestión de bioresiduos. Nosotros, a nivel de Zero Waste Europe, hemos publicado bastantes buenas prácticas. Esta es la primera buena práctica que publicamos en cuanto a compostaje descentralizado, gestión descentralizada de la orgánica. Y el plan que tenemos, pues, es a partir de ahora, como he dicho, trabajar con la Comisión. Sé que ellos están buscando buenas prácticas como estas que puedan promover y veremos si es posible también, pues, presentar esto en el Parlamento Europeo, en la Comisión de Medio Ambiente, para que otros diputados europeos, pues, puedan ver y también aprender de esta buena práctica. Pontevedra é a terceira cidade española que sae publicada neste monográfico. O vicepresidente da Deputación non podía ocultar esta mañá a súa alegría e orgullo con este feito. Nunca pensamos que podíamos chegar a ter a relevancia que está alcanzando e nestes momentos pois ser un proxecto pioneiro, un proxecto que está apoiando como referente, como exemplo en toda a Unión Europea, que evidentemente isto chega á Comisión Europea, chega aos Estados, chega ao Parlamento Europeo, chega a todas as autoridades e asociacións de toda Europa. Esta publicación presenta os datos registrados no Plan Revitaliza ata finais do ano 2018, pero, segundo informaron esta mañá, no primeiro semestre de 2019 xa se registrou unha baixada do 20% na recollida de lixo, unha cifra que demostra o gran traballo que se está a realizar en toda a provincia na xestión de residuos.